Boas a todas e a todos. Esta semana toca unboxing da miña nova cámara astronómica, a Esbivoni SV305. Veremos en que consiste, como se utiliza e probarémola apuntando o noso telescopio directamente a Xúpiter e a Saturno, a ver cantos detalles lles podemos sacar a estes dous planetas. Comezamos! As cámaras astronómicas, tal e como indica o seu nome, son cámaras específicas para a astrofotografía. Están deseñadas para utilizarse cun telescopio e permitiránnos non só ver a través da pantalla do ordenador o que veríamos co noso ollo, senón tamén capturar imaxes moitísimo máis detalladas que con calquera outra cámara digital. Ata o de agora, para as fotografías astronómicas que realizaba co meu telescopio, recurría á cámara do meu móvil e a un adaptador, máis que suficientes para capturar detalles na Lúa como os seus cráteres, océanos e mares, e mesmo atisbar os aneis de Saturno. Pero xa era hora de realizar unha astrofotografía máis seria. A cámara ven nunha caixa moi sinxeliña. Se a abrimos, o primeiro que nos atopamos é ca propia cámara, de forma cilíndrica e cun peso moi reducido. Conta cunha tapa que protexe a entrada do sensor, que a súa vez conta cun filtro de corte infravermello. E na parte de atrás un porto ST4, a través do cal conectaremos a cámara ao PC. Trae consigo unha serie de adaptadores de 1,25 pulgadas, que nos facilitarán enchufar a cámara ao porto ocular do telescopio. Se retiramos a espuma, atoparémonos no fondo da caixa co cable de alimentación e control de 1,20 m. Nun extremo trae unha entrada ST4 que irá enchufada á cámara e noutro un USB 2.0. Por último, podemos atopar o manual de instruccións e un mini disc cos drivers de instalación para que o PC recoñeza a cámara. Para utilizala, unha vez enchufada ao ordenador e instalado o telescopio, introducirémola no enfocador, tal e como faríamos cun ocular. O software recomendado no manual para esta cámara é o SharpCap. Desde el poderemos manipular unha chea de parámetros da imaxe, como a exposición, a ganancia, o contraste ou a saturación, conseguindo deste xeito a imaxe máis afiada e nítida. Unha vez que o temos configurado, dámoslle a iniciar grabación de vídeo. Escoitástedes ben. Para realizar astrofotografía planetaria non se saca unha foto, senón que se grava un vídeo. Isto é porque, por moi bo que sexa o noso telescopio, a atmósfera, e máis concretamente as súas turbulencias, van a afectar negativamente a nosa imaxe, provocando ese tremor que vedes no vídeo. Para palialo, o que se fai é tomar un vídeo duns minutos, extraer despois os miles de frames ou fotogramas que o conforman e seleccionar os de maior calidade. Apílanse uns enriba dos outros, obtendo deste xeito unha imaxe apilada ou imaxe promedio, que contén toda a información desas miles de fotografías individuais. Posteriormente, co software axeitado, revelamos esa fotografía apilada, facendo que os detalles do astro, que antes se atopaban agochados pola perturbación atmosférica, saian á luz. Como vedes, nesta imaxe de Xúpiter pódense apreciar os detalles máis evidentes da súa superficie, como as súas características bandas de cores, masas de nubes que xiran en sentidos opostos e que presentan tonalidades diferentes. Dunha banda temos as zonas
máis claras, dado que as nubes que as compoñen presentan altas concentracións de amoníaco, e pola outra as correas, máis escuras. En segundo lugar, distínguese perfectamente a gran mancha vermella de Xúpiter, que é unha gran tormenta con ventos que rozan os 400 km/h e que ten o tamaño de 2 terras. Como vedes, conseguimos capturar unha imaxe fermosísima de Xúpiter. Vexamos que podemos facer con Saturno. Nestoutra imaxe, agora de Saturno, podemos ver perfectamente o seu sistema de anéis e a división de Cassini que o separa, así como algunhas bandas de cor na superficie da súa atmósfera. Ata aquí o vídeo. Como sempre, agardo que vos gustase. Agora, ca entrada do outono, vou a retomar a serie de vídeos sobre conceptos básicos da astronomía. Vídeos máis expositivos e didácticos, que non quita que de cando en vez siga realizando outros vídeos de formato vlog ou sobre astrofotografía como a este. Vémonos o domingo que ven.